pouco adiante. Tira para aquí. É precioso. Me encanta. É espectacular. E o estamos vendo no chan, Marta, escuche este todo. Sí, o ruido é de que non están atornilladas as cousas. Sí, isto menos veces que fala. E non hacer menos ruido ahora no escenario. A min pareceme unha pasada, porque todo o que pinta el, aínda que está moi localizado nun momento, as latiles, as obras, aparte teñen un mogollón de información real do momento que se fixeron e con cousas reales do momento, pero ti podes, o sea, o retrato que fai el da xente, da vida, da política, dos banqueiros, dos militares, dos pobres, tal, é un retrato super actual.